onte vin unha psicóloga, un vídeo destes, dos de BBVA, que teñen esta cousa así tipo obra social, onde a psicóloga dicía: o ghosting é unha forma de violencia, é importante verbalizalo. A persoa que abandona, que se retira, é un acto violento. Eu levo anos dicindo que en algún momento a psicoloxía vai ter datos suficientes para comprender a gravidade que é un ghosting. Que ao final é unha práctica de irresponsabilidade de cara aos demais. É ese, eu priorizo, eu miro por min. Esa libertinaxe que non é liberdade. Hoxe, a xente nova, eu seino, porque me relaciono con adolescentes. Gosteoute, é algo que está normalizado. O abandono está normalizado. E fun pensando, cando dicimos por que a xente nova vota a ultradereita, por que lle gusta a ultradereita? Cando eu digo que do micro nace o macro, unha persoa que interioriza que eu agora xa non me interesa esta persoa, xa non a preciso, que me aporten, pero agora xa non me aporta, ou non me aporta o que quero, ou aquelo era moi divertido, pero mira, pasou isto, está pasando unha mala etapa, porque o botaron do traballo e eu pírome. Sí, porque eu teño que priorizar. É a mesma lógica desa ultradereita. É esa mesma lógica de o que non nos interesa, sacámolo de diante. A persoa que fai un ghosting marcha a divertirse. Esta idea do apego evitativo é eu isto xa non o quero ver. A idea, por exemplo, do abandono das persoas vellas. E se van para ali, a ver, non as imos matar, pero van para ali para unha residencia e nós esquecémonos, por exemplo, de como están ali. Hai pouco falaba eu co Paco Cela, que ele é educador social, da idea de persoas vellas que foron como a nós e viviron dunha forma autónoma, que se ven obrigadas a compartir cuarto nunha residencia, que dicía el, é que isto non podería nin valorarse. Pero faise. Danos igual, non? Ao final é a ver, é que hai que optimizar os recursos. Onde nos cabía un vello, caben nos dous, e xa está, o vello xa non produce, non nos vale nada. Isto nace da mesma lógica. O que a min xa non me vale, o que a min me estorba, eu sigo o meu, hai que optimizar os recursos e hai que mirar o que aporta. É que é a mesma lógica. O que fai esta ultradereita, estas políticas fascistas, que se isto está pasando nas residencias de anciás, non fai falta un goberno de ultradereita. Esa política, en concreto, é unha política de non responsabilizarte coa sociedade. Todo aquilo que xa non me aporta, eu xa non o quero diante e necesito resolvelo rápido e sin complicación. Que a min, agora non o país, que a min isto agora non me cause unha incomodidade, nin... É o mesmo. Daquela... A idea tamén de que o fascismo é unha lógica que entra nas mentes. Se partimos desta idea do ghosting como a violencia, absolutamente normalizada, pois gosteume, ala, pois xa está. E aquí, cando ti és víctima de ghosting, desta violencia normalizada, da liberdade, de que a persoa ten que coidarse, e siga adiante, dalle igual. Pero que pasa ca xente nova? Que está normalizando
esta violencia, esta manipulación, non? Fan o contrario. A súa aprendizaxe fundacional, eles fundan a súa ética relacional normalizando violencia, normalizando toda esa manipulación e entendendo a liberdade como aquelo que a min agora me vai ben neste momento. É desde esa lógica, cando chega un partido político que di todo o que che estorba imos che sacar. Sí? E esta idea racista e xenófoba funciona ca mesma lógica. Estas persoas veñen aquí, supóñennos recursos, unha molestia, eu chego como a partida e digo, chego, este problema vou cho quitar. E as persoas din, vale, pois quitan. Sen valorar o que ven despois. Sen valorar os efectos que ten nesas persoas. Pero, claro, vimos traendo xeracións que entenden que isto é o normal. Que protexerte ti e mirar por ti é de responsabilizarte do resto. Logo, non é nada de extrañar que lles pareza que un país que se desresponsabiliza de todo o que estorba, de todo o que non é productivo, de todo o que require recursos e ser consecuentes, non? Por exemplo, ser consecuente con que unha persoa que todos estes anos produciu para este país, agora está xubilada, ten a súa pensión ten que darlle para vivir dignamente, e cando non se valen por sí, ten que ter un fin da súa vida que sexa digno. Por exemplo, por non compartir un cuarto. Unha persoa que leva anos vivindo soa non ten que ir agora como se fose iso o exército, non sei, un albergue juvenil. Porque é a súa casa. E o das pensións igual, porque estamos vendo a xente nova, porque as pensións son o problema, as pensións son o problema. Son o problema. Ca mesma lógica que che fan un ghosting. Agora entenden que é un problema ser responsables como a sociedade desas persoas que xa non nos sirven. Enténdese? Daquela, a idea que eu plantexo sempre de filosofía dos afectos para unha política dos afectos é algo que nace en nós. O que fai ese fascismo é materializar unha lógica que xa existe nas persoas. Que é, cando non me vales, cando non me interesa, desaparezo. Esas políticas son a propia política que a rapazada escolle para si. É que a forma na que nós nos relacionamos co mundo é o noso posicionamento político. Ti non podes andar o ghosting, agora está, agora desaparezo, agora fixo que tal, agora... Sí. E logo ser realmente responsable da sociedade. A ver, tes 5 amigos e non te podes responsabilizar de 5 persoas do seu benestar cando queres estar con elas, cando non queres estar con elas porque vas facer outra cousa, ou cando decides romper un vínculo. Esta idea de rompo pero non o rompo e todas estas trapalladas que falamos tantas veces. Se ti non és can de facer iso, ti non tes conciencia social. A túa conciencia que a sociedade nace xa no micro, no pequeno. Se ti non tes conciencia de que facer un ghosting é violencia, lastima a outra persoa, ti fas aí e tal, e bloqueas e marchas para un festival, e dis, voume desconectar. Como vas ter conciencia do que pasa nunha residencia, do que supón para os inmigrantes, non? Esa falta, por exemplo, de ter papeles para traballar,
Ou que supón, por exemplo, unha deportación ou calquera cousa que vas saber. Se non és capaz de saber que ti tes unha amiga que está pasando por un mal momento e ese vínculo que ti creaches debería de ser esa política de protección social. Ese sostén afectivo é política, é político. E temos a xente medrando, formando, fundando a súa ética relacional, normalizando todo isto que por moito que lle poñas palabras en inglés, é o que é. Un ghosting é un abandono unilateral que di agora non me interesas, tiro contigo. É a lógica de agora métote nunha residencia, a mí non me importa o que pasa nas residencias. Que me importa a mí se os vellos están ben ou mal? Ojo, estamos pedíndolle ás veces aos políticos porque iso é o fácil, aí entra o discurso ético de eu sou unha persoa moi concienciada con todo. E agora fago unha pancarta e xa está. Ves que conciencia teño? Pero a túa conciencia social tes que medila ti na túa posición, o lugar que ocupas no mundo, desde aí onde estás, por orde, según te vas relacionando, é a túa postura de cara ao mundo.